equipo de La Ventana de Carles Francino viaxou ata Monforte de Lemos para asomarse este venres a Ribeira Sacra, que aspira a convertirse este verán en Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Polo stand radiofónico instalado na Casa da Cultura da cidade do Cabe, pasou como anfitrión o presidente da Deputación de Lugo e alcalde monfortino. José Tomé agradeceu o equipo da SER e a Francino o seu paso pola capital da Ribeira Sacra e que lexiran dedicar a este territorio, que calificou de paraíso do interior de Galicia, a emisión deste espazo líder nas tardes da radio do noso país. Pola súa parte, a estrela radiofónica, que aproveitou antes da emisión para dar un paseo en catamarán polo Sil, dixo que a Ribeira Sacra é xa unha maravilla mundial, a que só lle falta recibir o carné oficial. Francino tamén tivo un agarimo para a xornalista monfortina Julia Otero, actualmente retirada das ondas por un cancro. Aplauso a Julia Otero. Otero respondeu ao seu compañeiro a través das redes sociais dicíndolle que non se fora de Monforte sen ver as súas xoias arquitectónicas e dar un paseo polo malecón.